para sabermos que equipos xogan ou que equipos xogan a Copa do Rei. Hai un mes, o Obradoiro tiña encamiñada esa participación, pero despois de 4 derrotas consecutivas, a última na pista do Estudiantes, o obxectivo está complicado. Cada vez que Obradoiro pisa a cancha de Estudiantes, apágase a luz. Non hai maneira, 9 visitas e 9 derrotas. A desta xornada de Malleira, por 28 puntos. Resultado no que poucos pensarían vistos os primeiros 5 minutos. Os galegos mandaban por 9, grazas a súa defensa e o seu xogo interior. Pero a partir desde aí, todo cambiou. A entrada de Brizuela subiu a intensidade local e sacou de ritmo a Obradoiro. Os galegos encaixaron un parcial de 23-3 e Estudiantes pasou a manexar con comodidade o choque. Certo é que Obradoiro deixou algún arrebato, como esta xogada entre Sabat e Spires, e que chegou no terceiro cuarto a poñerse a 8. Mais foi espellismo, porque a súa frouxa defensa nunca lle deu opcións reais de competir o partido. Dúas probas, esa recuperación e mate de Sabané. E esta outra acción de Alec Brown. 95-67 foi o resultado. Cuarta derrota consecutiva que complica a clasificación para a Copa. Por diante queda recibir a Andorra e Guipúzcoa no Sar e ir buscar o triunfo ante Unicaja e Bilbao.